O 11 de decembro será o último día en que el Nosa poderá utilizar mercurio para producir cloro en Lourizán. Así llo comunicou a Consellería de Medio Ambiente o Comité de Empresa da fábrica atendendo ás ordes emitidas dende a Unión Europea. Esa data de caducidade está marcada por unha normativa da Unión Europea que tería que cumplir todo o mundo en todas as plantas de produción de cloro en todo o ámbito da Unión Europea e sabíano perfectamente. Sábeo a empresa, sabe o PP, sabe o Comisións Obreiras e sabe o Comité de Empresa. Todos saben perfectamente que cando decían e siguen dicindo que o Concello lle ten que resolver quedarse aí, saben perfectamente que lle están mentindo á sociedade. Dende o Concello dixeron esta mañá que o seu posicionamento en relación á ubicación actual del Nosa en Lourizán é por todos coñecidos. De todos os xeitos, Carme da Silva quixo lembrar que é a propia empresa a que tivo tempo ou ben de adaptar a súa tecnoloxía ou de buscar unha nova ubicación. Que outras factorías de produción de cloro adaptaron a súa tecnoloxía e outras buscaron outras ubicacións. Tivo tempo de sobra a empresas, se non fose que a súa intención desde o principio era comprar un desguace e aproveitarse del nun espazo público, nun dominio público, todo o tempo que pudese, sacarlle o máximo rendimento, se non tivo tempo de sobra de buscar unha ubicación alternativa e de modificar a tecnoloxía de produción. Os traballadores desta empresa contaban cunha prórroga agora coa negativa da Unión Europea significa que a única alternativa que se expón para a continuidade da cloreira sería a elaboración de hipoclorito sódico. De non ser así, o 11 de decembro pechará as súas portas.